A sociedade galega estamos en contra deste modelo de industrialización que significa inzar Galiza con celulosas e con minas. Temos unha responsabilidade cos nosos avós e aínda máis grande cos nosos fillos e fillas, e vamos a defender esta terra ao precio que sexa, porque non temos outra. O goberno do señor Rueda o único que pon no centro son os intereses das empresas depredadoras e contaminantes. Nin Altri, nin a mina de Touro están funcionando, gracias a todas as veciñas e a todo o pobo de Galicia que se manifestan. ¡Minería sostible! ¡Jo, jo, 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 jo! ¡Minería sostible! ¡Jo, jo, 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 jo! Miguel Cena Ría, nin Altri na Ulloa, celulosas, fora, fora, fora! Altri mata, a mina remata. Foresta de vida que imos conservar para as que virán. Sin minas en Touro nin en Pino, sin Altre, sin contaminación do mar de Arousa. Medre a Bosque! Altri no, esta vez